A idea general que presentamos neste día basicamente é un edificio que se resolve en dúas plantas, unha planta baixa que recolle prácticamente o grosso do que sería o programa do centro de saúde, o máis diverso, e despois a planta alta que sería xa a zona das consultas que son as máis cotiás, as máis repetitivas, non? Que serían as consultas de medicina xeral. Entón, a idea básica do edificio, bueno, a parcela coñecela todos, pretendía ser un edificio representativo, como este tipo de edificios ten que ser, pero ao mesmo tempo que fose acorde un pouco á escala do entorno urbano no que se atopa. Entón, o que se buscou dende todo momento é que a perspectiva do exterior ou interior do edificio fose unha perspectiva un pouco filtrada para que a xente que este esperando nas salas de espera pois non se sinta un pouco exposta cara ao exterior. De esa maneira xeráronse unha serie de espacios de acceso que permitían pois filtrar un pouco esa imaxe desde o exterior ao interior. E desde o interior o que se buscaba era que a xente que ten que estar esperando nas zonas de espera do centro de saúde pois puidesen ter unha imaxe máis amable posible dese entorno que lle rodea. Desa maneira, este espacio de patio que se pode ver aquí na imaxe busca pois un entorno un pouco acorde co que temos ao redor, con uns árboles, con a zona vegetal, e ao mesmo tempo desde a planta alta do centro de saúde as partes que quedan máis baixas pois son como terrazas vegetais, de tal maneira que cando estás desde aquí arriba pois poidas ver ese espacio exterior tamén máis amable e non un simple edificio. Con todo isto que se busca, non só se busca un edificio funcional, que eso de partida ten que cumprilo, senón que sexa ao mesmo tempo sostible. Esas cubertas asardinadas, hoxe en día, que tanto se están empezando a utilizar, o que buscan é que pois de alguna maneira pois a temperatura ao redor delas tamén se amortigüe, xeneren espacios moito máis amables ecolóxicamente falando, non? Despois, en canto ao programa, pois o centro de saúde na planta baixa recolle como eses usos máis directos, como poden ser entrando a man esquerda a zona de pediatría, que sempre se busca que queden un pouco máis separados do resto do centro de saúde, pois por esa actividade infantil que ten. Teríamos unha actividade que hoxe en día, despois do COVID, introduciuse xa nos centros de saúde, como é a zona de respiratorios, que tamén ten que estar moi próxima á zona de entrada, a parte máis administrativa, a de toma de mostras, unhas zonas como máis de uso cotiá, despois a zona social e a área da muller, non? Que tamén require dun espacio amplo e que nestos centros de saúde que están a un término medio entre xa ser un centro de saúde máis grande e un máis pequeniño, pois require dese espacio da muller. Bueno, zona de instalaciones que para este tipo de edificios precisan ser relativamente xeitosos xa. E despois na planta alta temos unha serie de consultas xerais que temos, bueno, na planta baixa, perdón, esquecíame da zona de dentista, que tamén está na planta baixa, e despois na planta alta, ademais dos servicios xerais do centro de saúde para os profesionais do centro de saúde, teríamos pois a relación de consultas de medicina xeral. Fundamentalmente, eso que busca o edificio é integrarse, ademais de recibir aos usuarios, que os usuarios que estén dentro e a xente que está traballando dentro tamén se sinta moi a gusto e poida participar dese espacio exterior máis inmediato. Como dicía ao principio, o edificio busca ser sostible, de aí que toda a envolvente do edificio sexa altamente illada, tanto nas terrazas das cubertas como nos seus paramentos, de aí que tendésemos a utilizar o formigón, porque todos coñecemos como funciona a pedra en Galicia, o formigón de certa maneira quere funcionar e funciona desa maneira, protéxenos dos picos de temperatura altos e dos picos de temperatura baixos e ademais
con ese gran aislamento que se lle mete a todo o edificio, o que se busca é que os consumos do edificio sexan os menores posibles. Apórtanse tamén instalacións altamente eficientes, como é a aerotermia e a recuperación de calor, e ademais paneles solares fotovoltaicos que aporten esa enerxía que se trata de reducir o mínimo posible, de tal maneira que o edificio sexa o máis sostible posible. Moi ben. Super breve, primeiro dar as grazas á nova conselleira de Vivenda, ao novo conselleiro de Sanidade, o director territorial, americano en representación da Diputación de Ourense, o resto de autoridades que estamos aquí. Tamén dar gracias a Luis Gudiña e a Merino García Ferradal e a Álvaro Fernández, que son tres persoas que pasaron polo goberno municipal da Rúa, falta outro alcalde que hoxe non puido estar, que queríamos estar aquí todos hoxe, porque esta é unha demanda de fai máis de 20 anos, falábamos agora, non? Máis de 20 anos, casi 25 anos, que a Rúa leva demandando esta necesidade que era para este concello, un novo centro de saúde que se adecue ás necesidades do noso concello. Hoxe aquí veciñanza que durante anos manifestou o seu deseo, a súa necesidade de ter un centro de saúde que se adecuara a estas necesidades do noso concello, e por parte do Concello da Rúa dar as gracias no sentido de que nos detectamos desde o primeiro momento que houve a entrada dos novos conselleiros que había esa vontade de facer este centro de saúde que por fin sexa unha realidade. Eu creo que debemos de estar toda a Rúa orgullosa de que hoxe por fin se licite este centro e que canto antes podamos disfrutar do centro de saúde de Carlos América. Deixo a palabra. Tamén brevemente, alcaldesa, conselleira, conselleiro de Sanidade, delegado da Xunta, director do Sergas. Bueno, eu creo que hoxe o que cumpre é dar a noraboa ao Concello da Rúa, que vai ser, pois, o que vai a disfrutar o traballo que, como ben di a alcaldesa, empezou fai 20 anos. Eu me poño na pel de Avelino, do meu compañeiro ex-alcalde, cando empezou a facer a reforma do plan urbanístico para que neste solar se pudera construir esa maravilla. Ora me vades permitir unha pequenísima licencia como alcaldesa de Carballeda. Eu quería invitar a autora do proxecto, que é precioso, pero a sostenibilidade da cuberta igual ten que vir a Carballeda, ver as posibilidades da lonxa, incluso leva integrados paneles solares, pareceme que unha vez que veña a Carballeda os proxectos futuros van a ser diferentes. Entendendo, Mari Carmen, hai que tirar para a terra. Entendendo que é precioso, que leva os elementos que facemos tamén en edificios singulares, xa non só en Carballeda, sino na comarca, destacar que este proxecto é fruito da coordinación institucional e da axuda entre institucións. Eu quero dicir que a Deputación de Ourense tuvo un papel importante por un investimento de 130.000 euros en acondicionamiento de parcela, en outras infraestructuras. Lóxicamente é unha envexa sana ver casi 3 millóns de euros que vai a costar o edificio. A verdade é que esa preciosidade ben non merece, e sobre todo ben non merece os veciños da Rúa. Estamos dando os primeiros pasos para que o futuro proxecto do novo centro de saúde desta poboación. Como todos sabedes, o actual centro de saúde ten limitacións importantes en tipo estrutural e funcional. Estes inconvenientes se van a ver solventados no futuro con este novo centro. Non só vai ser máis grande, sino que tamén vai ter máis prestaciones sanitarias, como dito antes, higiene bucodental, unha aula de enfermería pediátrica, unha aula para a muller, unha aula de educación sanitaria, algo moi importante para esta consellería, que creemos que a educación sanitaria é fundamental en nosa población. Preferimos prever a enfermedade que tela, de maneira que todo vai ben. 20 anos é moita espera, pero esperamos que valga a pena, máis vale tarde que nunca, de maneira que en un futuro próximo tenemos un centro de saúde que este sin duda a altura do que a Rúa se merece. Moitas gracias.
alcaldesa, conselleiro, delegado, directora territorial, deputada, concelleiros, veciños. É un placer para min estar hoxe aquí neste Concello da Rúa para dar a coñecer o inicio da licitación desta obra tan esperada para o Concello e para a súa contorna, que claramente suporá un antes e un despois na asistencia sanitaria dos seus veciños, unha obra de preto de 3 millóns de euros que, como ben comentaban antes, é froito da colaboración sempre necesaria entre as distintas administracións públicas. Por suposto, coa Consellería de Sanidade, con esta Consellería de Vivenda, hoxe de Vivenda, Planificación de Infraestructuras e tamén do Concello da Rúa e da Diputación de Ourense. Como ben explicaba a proxectista, se trata dunha obra singular, dunha obra fermosísima, teño que dicilo, que coordina perfectamente con esta contorna tanto rural como urbana, está preta do centro urbano, pero tamén temos unhas maravillosas vistas do noso rural, que non só mellorará a calidade asistencial dos veciños, sino tamén a funcionalidade dos traballadores dos servicios sanitarios. Cunha distribución acorde de ventilación, como ben explicaba, para estas altas temperaturas que seguro que acabades aquí no Concello da Rúa nesta estación do Brao. Tamén, por suposto, con esas melloras de eficiencia enerxética precisas en todas as actuacións que estamos a realizar. Por suposto, un orgullo que se conte con esta Consellería para a realización destas grandes obras públicas, destes grandes investimentos en materia de sanidade. Como ben dicía, iniciase hoxe a licitación, 3 de xullo, remata o 29 de xullo, polo que contamos co que poda empezarse a ser realidade a construción alo polo mes de novembro, decembro, un prazo de execución de 18 meses, polo que esperamos que a finais de 2026, se todo vai segundo o previsto, os veciños